Vostede esteves a Milladoiro percorrido por 5 anos que eu penso que foron moi fructíferos, moi intensos e que foi onde se empezou a xestar un pouco o que despois sería a música folk, digamos, neste país, e que quedaron un pouco como escondidos porque no ano 78 se producen dous fenómenos moi fortes. Un é o advenimento, digamos, da democracia e outra é que no outono do 78 se crea o Grupo Milladoiro. Eso dou moitísima luz, todo eso, e eses 5 anos, curiosamente, con esa luz quedaron un pouco como flasheados, quedaron como tapados por tanta luz. É unha ollada distinta sobre a tradición. A voces seides, basicamente, non lles interesaba moito e creían que el folclore era eso, era un resto franquista e que os bailes regionales eran bailes regionales e que a gaita pues, era máis ou menos un pequeno coñazo, hasta que outro grupo de xente di se non respetamos e non temos en conta eso, o noso futuro musical non existe. Eso foi a semente que plantou o Movimento Popular da Canción Galega, que creamos pues, sobre 10, 12 persoas. As cancións prácticamente son as que cantábamos Pelocha, Rodrigo máis eu, pues, nos teatros que había entón, que eran moi precarios, os actos máis políticos, de reivindicacións, de bandeiras ao vento e de amnistía total e, en fin, os berros que se decían entón, e é prácticamente ese repertorio. E completouse toda esa parte de música esquecida, digamos, con certas cancións as que eu lle tiña moito cariño, que eran cancións de compañeros, e despois se completan con dúas, como se di hoxe en plan pijo, bonus track, que son dúas cancións de agora, unha que é o tema central do Lápis de Carpinteiro. Esta é por min, está por calar, está por reír, está porque non, está porque sí. E pois un tema que ten que ver con maltrato, que se chama Letanía do Maltrato. Eu creo que hai que empezar a compoñer textos sobre circunstancias que non sean pinos verdes maravillosos e acantilados que rompen no mar e ai lalelo, que está moi ben, pero detrás do ai lalelo hai uns dramas horrorosos, e ao mellor é o momento en que hai que empezar a facer cancións sobre o que hai detrás do ai lalelo. Está por soñar, estás en porqué, como has de máis. Pero recomendo primeiro porque o libro non é pesado, de tal maneira que podes ler tomándote un gin tónico con un vaso de viño. Depois aquí xa foi ao final, nos tempos do libro creíamos que íbamos hacia algún lado, creía que era o comenzo dun longo percorrido de liberdades e de, digamos, de xusticia social, e agora é unha especie de parada medio todos noqueados. Por iso creo que de vez en cando, bueno, pues sí, un se divirte con isto, está ben.